Moi boas, lobeiristas. Douvos a benvida a unha nova actualización da lista das canles do YouTube máis seguidas e activas do momento. As canles que entran desta volta son 10. E a cifra de corte ponse nas 158 suscripcións. Os requisitos para entrar na lista non varían salvo porque o contido da canle deberá ser original, si si, original, de hai non menos de medio ano, 6 meses. Saen de lista Os Tristes, Nin Arre Nin Xo, Nurias Pasandín, Seiz e Amigos, Chola e Lola, Dragon Ball en galego, Un Punto o Día con Luis Prego, O Galego Mola, Pelis en galego e Páramo Pictures. E agora sí, comezamos xa coa última lista do ano. 50. Como te chamas? Enola, tía. 49. Non tiña moito traballo, contactei cun amigo meu de Vilar de Santos, deronme o contacto do dono desta casa, co que me puxen da cosa. 45. E a canle, la Arancheta son eu, que son unha persoa que nunca vivo en Galiza, son valenciana, vivo na Alemanha e faco vídeos en galego. 44. Hola, que tal? Aquí estamos de novo, con unha receita espectacular, a torta de nata. Buah! Una pasada, tienes que probarla. Es muy fácil, muy fácil de hacer. 43. Ya ves, estamos aquí preparando el programa de Chuso en un ratillo. Si no vides, por lo menos mirad por la. 42. Como la libertad de expresión es total, a veces para xojar, empréjanse comentarios que pueden ser machistas, homófobos, racistas, etaristas, los que defienden que. 41. Y ahora vamos a tirar hacia. Fornalos de Montes. Cuando le preguntaron en la escuela cuántos hermanos eran, él ha dicho que 5 hermanos. 39. Unha fotografía captura unha realidade da vida e ese feito vivirá para sempre. 38. Mandaría a esa peña que fala todo o tempo con palabras en inglés. Este é amazing, Pedro. 37. Non había libros, iso é así. Os únicos que había, meu pai era contratista, eran os libros, unha guía de serie de libros para a construción. 36. Reciban a nosa benvida a este programa de Lendas Vivas de Galicia. Neste capítulo falaremos dunha das expresións culturais da nosa tradición oral máis. 35. E un periodista, un xornalista portugués dunha televisión, non me acordo ahora calé, díxame, eso, aparte de estar mal, creo que incluso é ilegal. 34. Como a miñoca. ¿Cómo estáis? ¡Bienvenidos a Chuso! ¡Comenzamos! 33. Hola, bacalobres. Como veríades antonte nas historias, estivemos na notaría, por supuesto, foi para asinar por fin o contrato de compraventa. 32. Primeiro xa rexateou a miña nai. Acórdaste, contarás. Sí. 31. Boa Black Friday. E que cojones me importa a mí que vayas ao Black Friday? Levo todo o puto día levando a peña ao Marineda ao puto Black Friday. 30.
un día se irá un tempo, acaba siro da lámpara. Muy boas a todas e a todos. Agardo que se estea vendo, agardo que nos vexades, que nos escoitedes. A ver se me podes confirmar. 27. Somos Dani Cabo, Medieito Baliño. E isto é Non vale furar. 26. Moi boas, imos falar do Prestige e do accidente que provocou a Marea Negra en novembro de 2002. A verdade é que despois de investigar e recopilar información para... 24! É o neto de enerxía ao sistema, ato infinito. Se seguen bombeando, chegará un punto no que rompan o teito. Ben, non. 23! Que pasa? Se que chegou frío, Forza as castañas! Teño aquí. Aquí as castañas. Hoxe quería traer... 22. Hoxe vouvos desvelar outra das miñas facetas. É a do mundo actoral. Nunca falei disto por aquí porque fai... 21. Hola, hoxe vamos falar da memesfera galega. Non sabes o que é a memesfera galega? Vale, pois por favor, fuxe de aquí. Ainda estás a tempo de... Onte vin na plataforma de Amazon Prime unha película que se chamaba The Music Never Stopped, ou A Música Nunca Deixou de Soar. Esta película trataba sobre... 20! Moi boa tarde. En primeiro lugar, pedir desculpas por non estar presente hoxe no Museo do Pobo. Teño clases todas as tardes no grao na universidade, como saben, é moi difícil cambiar. 19! Un vídeo... Bueno, ao final non miréis se estaba polas redes, supoño que sí. Pero, bueno, sé que hai outro tag que é os meus favoritos de este mes. Pois eu veño facer... 18! O tema que vou tratar aquí vai ser o das cantigas medievais galego-portuguesas. E vou dividilo en dous vídeos, porque senón creo que se pode facer moi longo e así podo estruturar... 17! Como farás, Cada todo mundo saiba que sois un miño terrorizado. 16! Son Pablo de Deli, son o novo comercial para a zona de Pontevedra, Ourense e sur de Lugo, e hoxe estou aquí con Diego na ganadería Agustín de Sal. 15. Non vou facer vídeo de apertas, senón que vou abrir a miña fiestra para que vos amosedes vos, para que vos pois fagades un anuncio do que queirades. 14. Son Maximino Lendias, son párroco aquí na parroquia de Cesullas, aunque levo outras 37 parroquias máis, que parece que non, pero é un chollo de caralle medio, perdón por... 13! Estou flipando, verdad? Claro, o que pasa é que só estou xogando eu. Iso é mal. 12! Ou pensas acaso que unha lingua, que ademais me nace do corazón, se pode deixar na casa? Non, filla, non. 11! Cantos suscriptores tes ti, Anxo? No, eu teño, creo que 362, ué. Creo! Faltan decimais! Ben, podemos compartir a opinión do excelentísimo ou podemos pensar unha amiguinha. Que é a linguaxe inclusiva? Sí. E hoxe, como vistes no título, traigo-vos unha maquillaxe que neste caso vai ser inspirada en Euphoria. E vai ser, pois, de Samaín, porque sabes que Samaín a semana que vem. Bueno, eu sei que agora... Estamos a falar da gaita do catro. Así que para coñecela mellor, que mellor co propio Álvaro Seivane para que nos explique un pouco máis como surxiu esta gaita, as dificultades que tiveron. Oito! A partir de agora intentaré ser máis regular nos vídeos. Estou me rindo porque é coña, non porque estea borracha. Que é dádeme tempo. A miña drag queen benvidas a Reconcho Gamer.
esta semana vai ser unha semana así de transición ao recuncho, porque imos estar mudando imaxe pouco a pouco. Xa en redes sociais xa podedes ver nalgúns casos. Entón, cando me estou maquillando está comigo no colo, cando me están peinando está comigo no colo, está comigo no camerino cando me estou vestindo, nos tempos todos que teño libre está comigo. 4. Eminencia na política gallega. Non porque fixera algo histórico memorável, senón por ser o máis novo en chegar ao Parlamento da Gallaecia. 3. Ola. Benvidos e benvidas a un novo vídeo da canle de titoriais para o profesorado de Galicia. Nesta ocasión traigo vos un novo sorteo. Esta vez... No. A mí xa que me restrei en AP9 se me toca o carallo. O sea, quer dizer, a mí... Non sei que che perde a ti. Non, a mí xa que me restrei en AP9... Hola amigos da Cucharilla e do Cuba Libre de Larios. Aquí o Troiteiro, ou como moitos me chaman, o Satisfyer con cana. Hoxe continuaremos a ver os estragos que causa unha alimaña terrible que non ten respeto. E isto foi todo no comezo do derradeiro mes deste ano 2020, con cambio de líder incluído. Lembra que se somedes aquí no YouTube, estás a perder un 75% do que fago, xa que a Lobeira Today está en Facebook, Instagram e Twitter, todas elas accesibles dende esta web que estamos a argallar aínda en obras. Lembra que só ti podes facer que unha canle suba posicións nesta lista, suscribíndote a ela e compartindo o seu contido. Do mesmo xeito, tamén me podes dar a coñecer canles que creas que deben estar nesta lista, así como tamén suxerencias de canles que non deberían estar. Todo iso a través de este enderezo electrónico. Agardo che gustase esta clasificación. Moito coidado co bicho, vémonos no seguinte vídeo e apertas.